Este é un tipo de fruta que se chama kiwano. É o segundo ano que o planto. O primeiro ano, pois, creo que o comín algo verde e non me gustou moito. Despois, é unha fruta climatérica, o sea, que madura despois da arrancada da planta. Deixín algunha fruta delas madurar na casa hasta que estuveron maduras e cando a abrín non me gustou tampouco. O sea, que para min non é unha fruta que é bonita, é moi bonita. Por dentro, fermosísima. Estamos a 1º de xaneiro, non lle dou tempo como a madurar. É iso que a tuven a pleno sol. É así por dentro. É moi refrescante. É como se tomaras unha limonada con pouco azúcar. É un sabor un pouco así. Así que non é que sea excesivamente riquísima. Ou é que ao mellor eu non sei madurala ben. Vou abrir esta que está máis madura, ainda que está un pouco pocha. As pepitas son como se fosen da mesma que o melón, o sea, ten moitísima agua. Non é que sepa mal, pero non é algo que me convenza moito. Que bonita, é un cacho, Ainda que é da familia dos pepinos, dos melóns e así, necesita unha estrutura pola que subir como se fora unha xudía de mata alta. Realmente o que se come desta fruta é a pulpa que envolve a cada unha das sementes. Cada semente está envolveita como dunha pulpa e realmente iso é o que se come. Bueno, comese con todo, con semente e todo. O sea que isto comeríase a cucharadas. Crece ben, dáse moi ben, ten moitísimo fruto, pero, bueno, o sabor non é unha cousa espectacular. Aínda que comida ten un montón. Non é que estea mala, pero que é moi insípida. Voulle preguntar ás galiñas se lle gusta. Como di miña nai, non é cousa que o gato leve.